Aquí o temos. Que orgullosos temos que estar, Todos os galegos do pan que temos aquí. Non o digo eu, o digo os de fora. Chegan aquí o primeiro que dice o pan, onde está? Ademais, eu creo que o dixen e non vou a parar de repetilo. Decídeme un concello de Galicia. Pois aí hai bo pan. O do Cea, especial. Bueno, moi ben, nada, espectacular, perfecto. Vamos a sacar unha torrada de aquí. De aquí do centro. Aí. E aí. E de aquí sacamos dúas. Por eso de poder manexar. Poder manexar mellor, vale? Aí vai. Ben, mirade, co pudín. A metade, mirade para aquí que miga. O que di a compañeira, esta amiga é ideal para facer torradas. Son as amigas que acompañan moi ben. Eu, desde logo, todos os días, unha torrada por a mañán, de aceite de oliva con mel, cae. E son as ideais porque non teñen moito burato. Aquí é bastante compacto, entón, para facer ese tipo de cousas é un pan ideal. O arume é brutal, é moi rico este pan, moi bo. Bueno, vou sacar outra máis. Un por si acaso. Aí. As dúas. E destas dúas torradas vamos a facer, pois, así como medias lúas, non? Aí. Vale. E aquí. Ben, pratiño. Vale. E vale. Moi ben, para facer o pudín precisamos a miga. Pero primeiro, antes de poñerme a sacar a miga, o primeiro que imos a facer é o que máis tempo leva, non? Para despois poder conxuntar todo e levar ao forno. Así que o primeiro que imos a facer é coller e infusionar esa leite cun caciño, o limón, perdón, a laranxa. Digo limón porque se queredes botar limón tamén, espectacular, queda moi ben, non hai fallo, Vai. Leite, canela, laranxa. Lume baixiño, que non ferva moito, senón vai por fora. Que algún non o sabe. Esto digo en serio, que algún non o sabe que a leite vai por fora. E falo dos cativiños, porque claro, ahora todo en microondas, queda moi pouca xente xa queda quentando o leite no cazo, non? E atrás sorprendeume como un rapaz e tal, porque estaba na miña casa, bueno, aí atrás non, fai un par de anos así, o que pasa que da pandemia fai como se houvese un paréntese, non sabedes? A mí me pásame, pero xa pasou 2 anos, claro, como hubo ese paréntesis de 1 ano e pico, ou prácticamente 2 anos xa, porque ao fin e ao cabo, mirade pa aí. Bueno, a laranxa, intentamos coller toda a mondiña da laranxa, que non vaya moi abaixo. Canto máis vayamos así para afora, máis sabor vamos a coller dela. De feito, agora mesmo hai un arrecendo no aire porque empezan a saltar esas gotiñas por fora, sabedes? Que cantidade que queirades, eu voulle botar bastante, que colla bastante sabor. Así a laranxa. Está moi boa. Despois o podes xogar con a cantidad de cousas. Nunca facedes a torrada. As torradas aquí en Galicia, desde logo, non van a morrer nunca. Van a estar sempre presentes nas nosas sobremesas. E además xa non fai falta, non? De que sexan datas para comer a torrada. Agora mesmo, no mes de agosto xa facemos unhas torradas. Que sobra un pouquinho pan, eso non se tira nin de broma, vamos. Pero é que nin de broma, é pecado, además, olvidarvos. No. Fora. Ben, aí o deixamos, vale? Outra cousa que vamos facer, que se vaya facendo aí pouquiño a pouco, é facelo caramelo. Tamén precisamos outro cazo, este moi chuliño. Leite. 3, aí, estamos tempo. 6. Aí, e non tocamos, Aí deixamos, non tocamos, non metemos nada, nin remexemos, nin nada. E agora sí que podemos poñernos a facer este pudín. Collemos un cunco,
que sexa bon. De tamaño. De material tamén, pero de tamaño tamén. Vale, quedámonos con este, co grande. Este polo de agora vai sobrar, polo de agora. Todo hai que decilo. Ben, e daqui collemos, quitamos a cudia. Non sei se sodes vos con V. Quero decir, si sodes vos que colledes, eu son, dos que cando teñen este pan, chega a hora de cear, estas cudias. Leite. Aquí, como facían as velliñas antes, eu sigo sendo así, pan con leite. Para cear, temos pan de cea. Vaso de leite, por favor. E iso, for mine, para min. Aí temos. Vale. Veña. Perfecto. Limpamos a táboa, vale? Un pouquiño, vou coller outro cunquiño para botar estas cudias que non me queden por aí. Aí está. E agora collemos así, vale? Encuadre... A ver, tampouco prestedes moita atención agora, home, non botedes así todo este anaco aí, non? Ao final desfaise, se o botades desfaise. Pero facilitamos o chollo, se cortamos todo así en cuadradiños. Facemos así e despois desfaise todo moitísimo mellor. Ben. Aí está. Ben. E agora facemos así. Eso, E aí, para outro lado. Vale. Este igual vou ir de un en un, que se non parece que tardo máis. Frena o coitelo. Aquí con pasta, amiga, carai. Un momentiño, vou facer unha cousa. Primeiro que vou a facer é mesurar aquí, porque o que quero facer primeiro é bater os ovos, e como vou traballar nese, estaba pensando, boto o pan e despois mesturo noutro cunco, pero é que o grande que teño na cociña é ese. Entón, como ese é o grande, quero traballar con ese. Vale? Por eso, primeiro, mesturamos os ovos co azucre. Vale, veña, adiante. Como vai isto? 6. Ben, isto vai collendo calor. Ben, os oviños. Seis ovos. É a medida. É a medida do cacharro que vou usar, O molde cada un, pois ten o seu molde. Eu, no meu, o alargado, o de toda a vida, é o que collen os 6 oviños. Poden coller un par deles máis, pero non me arrisco, non me vai a ser que bote por fora. Ben, varillas, batemos un pouquiño, e ale, a darlle o brazo, que é o que toca. Vale. Veño un pouquiño máis, levantamos un pouco, tampouco fai falta bater hasta levantar todo, Levantamos un pouquiño, mesturamos ben e listo, non nos complicamos. Esencia de vainilla. Mirade, vedes o que hai, verdad? Vedes o que hai, vale, que son... Bueno, pois mirade, o que eu vou botar. Fora, nada máis. Se non petades aí de sabor. Con eso chega. Canela. Media culleriña. Así. Fora. Reladura do limón. Aquí vai enteira. Aquí sí que non hai fallo co limón. Aquí quedalle ben.
E lembrade de ir xirando o limón, de non coller, intentar coller o mínimo da parte branca. Anda que non temos postres con limón, con canela, con leite, aquí en ali, joli, que non se poden facer cousiñas con as 4 cousas que temos na neveira, sin complicarnos a vida. Para eso, cuidado, que eu son dos me complico a vida, É unha casa, ando con cocción lenta, con todas estas cousiñas, porque mola avanzar e mola estar aí, non? E aprender. Pero recoñezo que eso fago cando teño tempo. Un domingo destos que chove e tal, pois, oye, traballamos un pouquiño máis a cociña, un pouquiño máis de diseño, de vanguardia. Ahora, a cociña do día a día, non vai morrer. Esta non morre na vida. É o que hai. É que non sou iso. É que estou me fijando, eu non sei se foi a pandemia ou que foi. Está volvendo todo, o de antes está volvendo. O de antes o sano tamén, Casi estamos tirando por escoller as cousiñas que nos facían ben. Estamos descubrindo que para vivir ben non podemos comer moito. Temos que baixar un pouquiño eses niveis, non? Para chegar ben a vellos. Porque chegar a vellos podemos chegar todos, non? Pero chegar a vellos e saos, e con saúde, aí onde está o conto. Ben, mirade para aquí. Temos isto que xa o vou sacar agora mesmo. E máis teño máis cuncos. Será por cuncos aí. Vou deixar escoar aquí unhas pouquiñas, Así, e deixamos aí escoar. Un pouquiño, xa teñen todo o sabor, xa están ben borrachiñas todas. Pan, vou a mesturar. E leite. Ai, vamos empapando todo o panciño. E todo isto temos que ir desfacendo pouquiño a pouco. Mirade, o caramelo, para animalo un pouco, para que se faga antes, faise igual, Hai que ter paciencia. Pero para animalo un pouco, imos a facer isto. Collemos, mirad a cantidade de auga que eu vou botar. Hinchar os dedos, vedes? Seguimos sin movelo, Aí, eso anima un pouco. Veña, adiante, meixeiras. Imos. Vale. E o leite embarcamos. Todo isto, agora mesmo, vamos deixarlo aquí. Así, repousando un pousiño. Que enchoupe ben todo o pan. Todo este pan vai se desfacer, Vale, pois mirade. Mentras eu collo, deixo que abrande ben todo este pan. Fago o caramelo, que é o mellor 8 minutos ha de chegar máis, ou ainda é infusionar o leite, que son outros 8 minutos. Chisco vos un ollo e témolo listo. Veña, ata agora. Ben, isto está riquísimo. Facede vosotros tamén, colledes unha culler e así tamén comprobades sempre, antes de mesturalo con outros ingredientes, mesturales. Botelle moita canela, botelle pouca, botelle é o xeito de ir probando pouquiño a pouca cousa. Eso nin de coña, é dicir, o caramelo é un peligro, Digo, o leite. Aí, escoamos e listo. Xa temos para embadurnar as torradas. O caramelo. Temos o molde, botamos con cuidadiño, con moito cuidadiño. Queima e moito. Veña. E agora subimos así polas paredes, vale? E aí, joder, que rico, como ule este caramelo, Dios mío. Vou quitar isto de aquí, non vai a ser. E vou poñer un salvamanteis. Facer as cousas ben.
que é o que nos queda. E agora, o pudín. Cazo. Oh yeah, Manuela. E para dentro. Non vos preocupedes, todo, ahora son 40 minutos de forno, Cuidado, todo isto vai quedar desfeito, totalmente desfeito. Vai dicir, bargada de pan, facedeme caso. Aí está. Repartimos ben. Non queda nada, Fora. E agora, un segundiño. Teño aquí. Estou buscando outros salvamanteis, porque iso queima. Botas a man por debaixo e queima. Non provei, pero sei no. Estuvo caramelo aí, amigo. Estuvo caramelo aquí abaixo. A mí non me pillas. Vinde para cá. Forno. Abrimos. E sin prisa. Sen ningunha prisa, 40 minutiños van a ter a culpa de poder disfrutar dun pudín de pan de cea de 7 estalos. Vinde, vamos a comezar. Cas torradiñas. Collemos un cunco. Metemos as torradas. Que enchoupen ben aquí de pan. Vale, estas 3, despois meto outra. Veña. E que enchoupen ben de pan. Vamos deixalas aquí uns 3, 4 minutos. Un pouquiño. O único que temos que facer despois é escoalas. Mentres tanto, o que vou facer eu é coller unha tixola, botar o aceite de oliva, perdón, o aceite de xirasol, que o teño aquí, e comezar a quencer. Oito, 7, que vaya pouquiño a pouco. Bueno, compañeiros, compañeiras, o único que me queda agora mesmo é o siguiente. Non ten ningún chollo. Vou bater os ovos. Vou a coller, escoar un pouquiño eso, pasar polos ovos batidos. Os ovos batidos os vou a bater aquí. As varillas un segundiño. Toca frejar, cando non tes por duplicado, toca frejar. Importante, non, ter dos varillas. Sobre todo, se des la babaixela, se está aí aturado. E se non batemos con un garfo como toda a vida, Que tampouco pasa nada, que nos estamos volvendo moi pijos aquí xa. Moita tontería, das varillitas, non sei que. E ya vamos alá, hombre, tira, deixa de protestar. Que me faltan as varillas. Vai. Hame de chajar para esas 4, e se preciso outro, pois non tardo nada tampouco. Batimos os ovos, e estes ovos vamos a mesturar un pouquiño, un chisquiño, aí, de azucre. O resto espolvoreamos por enriba, que é o que vai a dar ese cortorrado despois ao final. Pero así nos aseguramos de que o ovo e cada unha das torradas leva o seu azucre. Vale, e de aí? Aquí. Teño aceite a pique xa. Prato. Ben,
Mirade, collemos. Ademais, un pan é tan duriño, está tan, sabe, está tan compactado, é un pan moi bo. Está moi ben pensado. Todos os pans están ricos, están bons, non? Pero hai algúns que por as súas características, as súas peculiaridades, algunha da que falamos antes, pasa, pois que teñen propiedades, como pode ser o compacto da amiga e demais, que nos van a axudar a traballar e facer outras cousiñas diferentes con el. 7, 8. Ovo, e vou a preparar un pratiño para retirala. Compañeiros, o único que me queda é que salga do forno o pudín, darlle a volta para empratado, rematar de facer estas torradas e listo para comer. Témonos aí, vale? Na esquiniña da mesa. Aí vai. Veña por outro. Ata agora. Cun bo pan galego podemos facer centos de sobremesas deliciosas e unha delas é o pudín de pan de cea coa súa torrada. Comezamos infusionando o leite cunha monda de laranxa e unha rama de canela. Noutro caso, facemos o caramelo co azucre e unhas pingas de auga. Para o pudín mesturamos o pan, os ovos, o azucre, a esencia de vainilla, a reladura dun limón, as uvas pasas e o leite. Nun molde vertemos o caramelo, enriba o pudín e enfornámolo 40 minutos a 180 graus. Nunha tixola friximos a torrada previamente enchoupada no leite aromatizado. A continuación, pasámola polo ovo mesturado cun chisco de azucre e frixímola. Empratamos e listo para comer. Mirade, azucre mesturada, se din a volta, era por este lado, mesturada con un poquinho de canela. E Luís, aquí o compañeiro, e claro, mientras tanto, que aburrome. E veo que fixo cascudias, colleu a caramelo unas todas, e iso ten ese toque así ácido, que co caramelo aquí pega aí, pega así, de abaixo para arriba, perfecto. Mirad unha cousilla, temos aquí un postre, un postrazo, o que falábamos antes, sobre que non se que o pan iba a desaparecer completamente. Bueno, pois aquí o temos. Vedes, completamente desaparecido. Moi ben, estou moi contento. Estou moi contento sobre todo porque xa empratei, para empratar hai que cortalo, para cortalo, evidentemente, eu sempre me equivocome sempre, en vez de por aquí, entón sempre sobre un anaquiño, entón, por non tiralo, tuven que probar. Un biquiño, unha aperta o sorriso sempre na cara, por favor, E ata outro día. Chao. Pa ti, no.